Bueno, estamos aquí con Ismael Rego, un dos parlamentarios máis veteranos do Grupo Socialista, un dos que encabezou unha lista, digamos, alternativa á oficial que se presentou en Lugo. Xa non la aclaras agora. Sí. En todo caso, quería primeiro que me aclares este punto e segundo, faz unha valoración do que vai a supoñer o Congreso do vindeiro sábado, no? Congreso Federal. Bueno, pero hai que decir que máis que encabezar o que fixen foi axudar a impulsar unha candidatura alternativa, dado que non foi posibilidade de integración que se presentou na provincia de Lugo. Precisamente eu non fui encabezando esa lista, fui pechando aí, e polo tanto que non empezou foi a compañeira Sonia Verdes, e bueno, sacamos o 30% e bueno, estamos contentos da resposta que deron os delegados nese congreso, e vamos a ir a Sevilla, van a ir os compañeiros en representación desa candidatura, pois a defender a opción que lles parece máis útil para o futuro do socialismo español, pero tamén para o futuro do socialismo galego. Esa alternativa pasa por Carme Chacón ou Alfredo Pérez Rubalcaba? Eu penso que pasa por apoiar unha cuestión que represente futuro para o partido, que represente unha alternativa ao que se veu facendo hasta de agora, e que encete unha nova etapa na socialdemocracia española, pero tamén que sirva de faro para a socialdemocracia europea, e en este sentido que promovemos un importante cambio e renovación nas formas de facer do partido e na necesidade de acercarnos aos ciudadanos e establecer complicidade con eles, e entendemos que iso non pasa por liderazgos que levan moito tempo á frente da organización e que, por tanto, é necesario un cambio en profundidade nas formas, pero tamén nos liderazgos. Carme Chacón? Sin duda, Carmen Chacón expresa mellor a opción de cambio que nos propoñemos, e, polo tanto, a nadie lle extrañaría que os delegados desa candidatura van a apoiar a compañeira Carmen, pero, sobre todo, o que representa como políticas alternativas para o futuro da socialdemocracia española e da socialdemocracia europea, en línea con coa situación que vivimos, para facerlle frente desde unha opción de esquerdas, para que a xestión das consecuencias desta crisis se faiga con contrapesos e que non se teña facendo solamente con políticas conservadoras, moi conservadoras, diría eu, e que están facendo isto de agora sin ningún tipo de contrapesos, afortunadamente, pois en países como Alemania, como en Francia, e lóxicamente terá que ser tamén en España, pois parece que se abre camiño unha opción de socialdemocracia que boa falta fai para que esta crisis non carguen con ela precisamente aqueles que nos xeneraron.